E aquí tiñen os xogadores do Obradoiro brindando pola permanencia. Foi un día festivo que adicaron a visitar na Ribeira Sacra unha das adegas que patrocina o club. Hoxe volven ao traballo pensando no último encontro de Liga o domingo ante Unicaja Málaga no Sar. O Obradoiro quere celebrar entre os seus afeccionados que va a seguir sendo un equipo da Liga CB. Van a celebrar esa salvación a cada dan Andorra. Enfronte Unicaja, un rival exigente, un equipo de playoff. Moncho e os seus queren brindarlle a afección unha vitoria no derradeiro partido. Una cosa es estar tranquilo y otra es estar relajado. Lo que no podemos es estar relajados. Tenemos que estar tranquilos, lo hemos conseguido, pero yo creo que la mejor forma de homenajearnos y homenajear a la gente es darlo todo, ¿no? Despois de tanto sufrimento neste treito final de temporada, mañá toca un día de festa pro Obradoiro. Haberá xantar de confraternidade e un cheo nas bancadas para celebrar a permanencia na elite do baloncesto español. Mañá soará o derradeiro miudiño da temporada. Será anunciado outra vez ateigado dunha afición que xogou un papel decisivo na permanencia do equipo. Queremos devolver a la afición todo el apoyo que nos ha dado, queremos devolverle a toda la gente que ha estado tan cerca de nosotros y apoyándonos en los momentos más complicados, pues ese apoyo, ¿no? Como sucedeu a temporada pasada, a anterior e a anterior, será un día de despedidas. Adam Wacinski seguramente vai xogar o último encontro coa camiseta do Obradoiro. O polaco ocupou o baleiro que deixaron no corazón do obradoirismo xentes como Oriol, Púmpela ou Corbacho. Marchan uns e veñen outros. O que sempre permanece é a afición. A afición é o polvo. Para o final dunha sufrida campaña, nada mellor que un bo xantar. Que aproveiten.